Buenas a todos. Son Enrique dos Catro Ventos de Camariñas. Primeiro, antes de nada, espero que todo o mundo este ben, que este nas súas casas, que é o principal. Quero darlle o meu agradecemento, tanto consello, pelilleiras, delegacións, xente que traballa na feira, restaurantes, comercios, todo. Pero, ante todo, debemos de ser moi positivos. O ano que ven a Feira do Encaixo vai ser unha cousa incrível. Gracias a todos, vamos a facer que isto sea inolvidable, a 30 edición da Feira do Encaixo. Unha recomendación, quedade na casiña todos. E agora vou dicir unhas palabras en francés. Bienvenue à la prochaine année à la mostra super importante. La mellor mostra de la historia de Camariñas. Gracias a todos. Gracias a todos. Paz. Corta.